O pleno deste mércores en Poio estivo marcado pola polémica. Por unha banda, o Grupo Popular decidía non asistir á sesión alegando que o Concello, liderado polo nacionalista Luciano Sobral, se negara a facilitar ao PP os documentos recibidos por rexistro, polo que sospeitan que están a ocultar información, tal como nos explicou o voceiro Ángel Moldes. Fai tres meses que fixemos unha solicitud no Concello, donde, como en este caso, como grupo mayoritario da Corporación de Poio, solicitamos o que era o acceso e o dereito ao rexistro de entrada, como xa fixemos outros anos e que sempre o pedimos periódicamente e sempre se nos entregou. Sorpresa nosa que este ano, tras pasar pois un tempo prudencial, preguntamos cal era o motivo de por que non se nos facilitaba o acceso ao rexistro de entrada. O que máis, en tempo forma, a Secretaria Municipal do Concello emite un informe donde di que, en este caso, o Partido da Oposición, como membros da Corporación, temos todo o dereito a, en este caso, acceder a eses informes do que era e a ese rexistro de entrada. Moldes explicou que a decisión de non acudir é unha responsabilidade de cara aos veciños, xa que de asistir ao pleno cobrarían aínda que se levantasen os dous minutos de comezar a sesión. Protestas fora da casa consistorial e protestas dentro. Ademais da ausencia dos populares, o pleno estivo marcado pola protesta dos traballadores de Valoriza, a empresa encargada da recollida do lixo e limpeza viaria de Poio. Empregados e representantes sindicais acudiron ao pleno con pancartas nas que reclamaban un convenio xusto. A estas alturas continúan rotas as conversas coa empresa e os representantes sindicais decidiron iniciar unha folga na limpeza que, tal e como anunciaron onte, comezará o próximo 16 de agosto se non se resolve o conflito. O principal punto de desacordo atópase en relación cunha paga extra que estes traballadores sinalan que reciben todos os empregados da limpeza e que a eles négaselles.